Bos días a todos e benvidos a outro obradoiro de Pequechefs de verán. Hoxe imos a facer unhas empanadillas de atún. Para eso imos a necesitar unha lata de atún, un pouco de tomate frito, se é caseiro moito mellor, pemento asado, uns ovos cocidos e unhas obleas que veñen preparadas para facer empanadillas. Tamén imos a precisar un ovo que imos a batir para logo juntar as nosas empanadillas. Así que comezamos, preparamos todo e imos alá. O primeiro que imos a facer é desfacer un pouquiño o noso atún e ímolo a botar nunha cuca. Axudámonos dun tenedor e vaciamos todo. Escurrimos ben o aceite e agora facemos así anacos moito máis pequeninos. Podo facer con un tenedor ou coas mans, pero bueno, así non as manchamos xa, é moi sencilliño. Desfacémoslo ben para que non nos queden anacos moi grandes na nosa empanadilla. Eu penso que así se é suficiente. Reservamos e agora imos co pemento asado. Podemos empregar pemento asado do que xa ven en conserva. Como este ven en tiras algo grandes, o que imos a facer é picalas ben con un coitelo. Xa sabedes que cando empregamos o coitelo temos que ir a modiño e ímolo cortando así despaciño en tiras pequeninas. Cuidado aquí e se é necesario pedirles axuda a alguna persoa adicta. Listo. Retiramos isto e agora mesturamos o pemento coa lata de atún que tiñamos. E revolvemos todo ben axudándonos do tenedor. Fixádemos. Ben, reservamos outra vez, pasamos un pano á nosa táboa e agora imos cos ovos que eu xa teño cocidos neste caso. Xa sabedes que para cocer os ovos simplemente os temos que meter nun cazo con agua fría e deixados uns 10 minutiños ou 12 minutiños desde que a auga comeza a ferver. Troceámoslos outra vez en anacos moi pequeninos para integrar co atún e co pemento. Picámoslo ben. Penso que así xa está. E botamos todo aquí na nosa cunca. Revolvemos ben. Esquitemos todos os ingredientes. Xa as temos a botar aquí son un par de culleradas de salsa de tomate. E ímolo a remover todo ben coa culler. Quitamos isto. Como a culler é pequeniña, cortamos os 4. Cada que faga 2 culleradas as grandes. E integramos todo ben. Fixádevos como ten que quedar. Co tomate, coa salsa de tomate, toda ben integrada. Ben, pois xa temos o noso recheo listo. O que temos que facer é ir collendo pouco a pouco as obleas das empanadillas e imos botando unha cullerada de recheo aquí nun lateral. Mirade como fago eu. Mais ou menos así.
máis. Así, hacia un lateral, deixando as ceiras valeiras para logo poder pegalo. E agora o que facemos é doblar a masa da nosa empanadilla e xuntar un pouquinho cos dedos, vale? Reservamos aquí, collemos outra, como xa veñen con un papel, así xa non se nos pegan, é moito máis sinxelo. Collemos, botamos aquí nun lateral, así máis ou menos, e agora, como fixemos antes, despegamos e xuntamos cos dedos. É moi importante que o recheo non chegue ás beiras, porque así podemos pegar, vale? Pois así temos que facer con todas. Unha vez que as temos así dobladas, con a axuda do tenedor que tiñamos antes, imos sellando pouco a pouco. Fixadevos como fago eu. Así. Ímolas sellando. Primeiro co dedo e logo coa axuda do tenedor. Vedes como queda? Unha vez que as temos así, ímolas colocando nunha bandexa de forno. Se me dades agora un ratiño, eu fago todas estas e ensínovos como quedan. Mirade que bandexa nos quedou. Agora, o que temos que facer é pintalas con un pouquiño de ovo, por iso tiña aquí este ovo, para que ao metelas no forno nos queden máis douradiñas. Entón, botamos aquí un ovo e batemos. E coa axuda dun pincel imos dando un pouquiño de cor para que nos queden douradiñas. Poderíamos non pintalas e facelas na sartén, pero así, as miras ao forno, son un pouquiño máis saudables. Ben, pois vonas a levar ao forno uns 12-15 minutiños e en canto a saque xa volas enseño. Ben, pois xa saquei as empanadillas do forno. Estiveron 15 minutos a 180 grados. Vedes que por onde tiña o ovo, pois quedaron con un ton máis douradiño. Pois ímolas a poñer agora en un plato, que eu teño aquí con un pouco de salsa de tomate que me sobrou da que metimos no recheo, así poderíamos mollar, e ímolas colocando despaciño, que aínda queiman. E esta é outra idea estupenda, pois para tomar na casa, pero tamén se queremos comer fora da casa, na praia, no campo, nunha excursión. A ver, imos facer un sitio a esta que me queda aquí. Retiramos. Bueno, rapaces, pois aquí tendes un delicioso plato de empanadillas de atún con salsa de tomate. Moitas gracias e vémonos no próximo obradoiro de Pequechefs de Verán. Adeus!